Coa presentación das actas péchase o ciclo da segunda edición do Simposio Internacional de Termalismo e Calidade de Vida, unha proposta que vai evolucionando grazas ao Campus da Auga e a implicación de entidades como Concello, Deputación e, por suposto, Termatalia. Dende o primeiro momento, a nosa intención como universidade e como campus especializado na auga era incorporarnos ás iniciativas e liñas estratégicas xa existentes na cidade e na provincia neste ámbito, neste marco. Nós sempre dixemos, estamos aquí para sumar. E en canto institución de educación superior, adicada a investigación, estamos, por que non dicilo, aquí para aportar un plus de calidade. O libro que hoxe se presenta en formato digital estará colgado tamén na web do Campus da Auga para que todos os interesados o poidan consultar. É un libro que se divide en tres bloques principais, un adicado a augas minero-medicinais e termais, outro a patrimonio e arquitectura termal, outro a turismo experiencial e de saúde en termalismo e, finalmente, un cuarto bloque menos importante que é relativo a investigación xeral sobre auga. Temos 53 comunicacións publicadas e as comunicacións enviadas ao simposium e presentadas no simposium foron prácticamente o doble, pero as que finalmente atopan a cubillo neste libro de actas son 53 comunicacións.